Neto, non me discutas. Xa che dixen que iba a perder o Celta. Vale, avó, xa veremos quen gaña. Por fin entras en razón. Eu só che din a razón para non seguir discutindo máis. Hola, Alba. Hola, Marta, canto tempo. Como estás? Eu ben, e ti? É igual, ainda recordo cando xogábamos no patio do colexio. Vamos! Ainda que vayan gañando, o Celta pode remontar. Non tes nin idea. Lembro vendo o fútbol moitos anos e non se remonta tan facilmente. Vale, podemos pedir algo? Hola, quero despedir algo. Que tedes? Pois nestes momentos temos unha boa oferta. Por 2 refrescos levades 3 latas de conserva. Pode elegir entre mexillóns, zamburiñas ou atún. 2 refrescos cas latas. Pedimos iso. Sí, parece unha boa oferta, pero se xa non picada. De onde veñen as latas de conserva? Estamos facendo unha colaboración con Casa e nos las deron. Aquí tendes o vosso pedido. Grazas, que boa pinta. Sí, que ganas de chegar a casa para probalo. Moitas grazas. Só quedan 5 minutos para que o partido termine. Imposible que o Celta remonte. Espera, avó, mira o partido. Gol! Non te animes tanto que só empataron. Teño que dicirte unha cousa. Quero facer unha nova vida. Non me gusta o meu traballo e quero cambiar de estilo de vida. Vou a darte un consello. Esfórzate todo o mellor posible e a vida irache moito mellor. Grazas polo consello. Cambiarei e esforzareime para ir por un mellor camiño. Segue tocando o Celta. Acaba de volver a meter. Foi sorte. Os contrarios xa estaban cansados. Gañaron. Xa che dixen desde o principio que podían remontar.